Nun mundo de fiestras pechadas, buscamos o refacho de vento que as abra de vez. Nun mundo que busca facer as comunidades e as persoas máis pequenas, os cartos e a cobiza máis grandes, precisamos forza e profundidade, emoción e pensamento. Ante as fiestras pechadas contra a vida, contra as voces das mulleres, das desprezadas e das nosas outras, cómprenos unha palabra firme e abranguente que nos guíe. No bater das fiestras que cheran a couza do pasado, a mentiras que repetidas mil veces queren chegar a ser verdades, a fala que se nos rouba e aire que nos falta, precisamos a bravura das mareas e o salvaxe das montañas. Precisamos todo do que falou e todo o que foi Rosalía de Castro. Ela é o refacho que busca abrir as nosas fiestras, un refacho que chega dende o pasado para nos falar do futuro, un refacho que quere abrir a fiestra para que poidamos navegar, coa forza das baleas, da que busca novas fillas do mar, da que se rí dos papéis de xénero e nos anima a redefinilos como literatas, un refacho que trae a voz de todas as meniñas gaiteiras que están por chegar, un refacho que canta a vida e transforma todo dende as raíces. Mais para que o refacho entre, precisa da nosa vontade. Pídenos, imperiosa, a vida fiestra. E a nosa man, e na nosa man, está abrir a fiestra. Abrila para vermos a muller, a escritora, a irredutible, a voz que nos une a rebeldes do mundo, que fascina coa luz por onde pasa, que nos ofrece a súa clarividencia para tecermos novas alianzas, a que sempre está do lado da xustiza, do noso lado, a que está sempre aínda por descubrir. Porque en todos os recunchos do mundo, mais sobre todo aquí, en Galicia, hai rosalías que cantan e que falan, alancando con brillantes e destemidas botas azuis entre a lama. Rosalías que abrimos a fiestra, saindo a rúa contra o espolio da terra que la cantou, ecolóxica, antes de que existisen en o termo. Cada vez que nos negamos a seguir converténdonos en plantación de eucaliptos, minas, xeriátrico e mercadoría, reivindicando a paisaxe que ela utilizou políticamente como ninguén. Cada vez que pulamos polo público, pola sanidade, o transporte e as axudas, a quen está na marxe, ela puso sempre, dende o afecto e a transgresión, no centro. Cada vez que desfacemos o discurso que sustenta a violencia de tantos Pedros, mediante a escrita e a acción feminista, conta todos eses que seguen ladrando mentre nosoutras camiñamos. Abrida fiestra, para as viaxes interiores, para a coraxe dos afectos, para sermos das que non temos medo de pensar e de sentir simultaneamente, de recoñecernos mulleres con palabra e voz propia. Herdeiras e compañeiras daquela que en cada dedicatoria se recoñecían as súas iguais. Abrida fiestra á fouteza e ao abraio, a redefinición do que a historia dos homes fixo que mulleres irreverentes como ela. Abrida fiestra porque Rosalía de Castro é o mundo que está por facer, un mundo que só se abre se o abrimos.